Ola, boas tardes, benvidas, benvidos un día máis ao curso de Lingua e Cultura Galegas da Aula Galicia Aberta. Hoxe, como xa sabedes, e xa ven sendo habitual no percurso que levamos ata aquí, ímonos trasladar a un lugar concreto da xeografía galega para ver a achega de Sara Vaz, unha muller de Fumaces, en Riós, que representa precisamente o folclore desa zona de Galicia. Este folclore identifícase cunha identidade moi forte, unha forma moi diferente de tocar, de empregar o ritmo e os instrumentos moi diferente ao resto da xeografía galega, e destacamos neste caso que é moi típico desta zona empregar elementos metálicos de uso doméstico, de uso cotiá, que podemos atopar en calquera casa, como poden ser, por exemplo, as tixolas. Dentro vídeo observade perfectamente como leva a técnica e como nos ofrece este vídeo Sara Vaz. Adiante. Ben, espero que desfrutarades do vídeo. Este vídeo sitúase, como vos dicía anteriormente, no lugar de Fumaces, no concello de Riós, na provincia de Ourense. Neste caso temos que falar que estamos na comarca de Verín, unha comarca na que aínda non estivemos ata de agora. Que lugares conforman a comarca de Verín? Tedelos aquí recollidos na diapositiva. Falamos neste caso de Castrelo do Val, Cualedro, Oimbra, Laza, Monterrei, Vilar de Bos, Riós neste caso, A Gudiña, A Mezquita e Verín. Cando falamos de novos lugares que aínda non saíron ao longo destas clases de lingua e cultura galegas, sempre vos recomendamos algúns lugares de interese, non? Neste caso, destas zonas de Galicia, destacamos sobre todo polo seu enclave xeográfico, destacamos sobre todo as paisaxes, non? As rutas de sendeirismo e demais das que xa temos falado aquí nalgúnha ocasión. En este caso, pois non pode ser diferente ou non demasiado diferente, tamén vos destacamos contornas naturais importantes como os Castros de Riós, a contorna natural completa de Fumaces e de Riós, en concreto, rutas de sendeirismo varias, centro de interpretación da castaña e un longo etcétera. A castaña neste caso, como veredes agora na sección de festas e celebracións, ten un protagonismo especial no lugar de Riós porque, ademais, teñen unha festa dedicada á exaltación deste produto típico galego, non neste caso. A festa da castaña do cogomelo, que se celebra precisamente en Riós, e despois, pois, outras festas que se celebran ao longo do ano, como poden ser a festa da Virxe dos Remedios ou o Entroido, que en toda esta zona de Galicia sabedes que é un reclamo importante, non? Importantísimo, e tamén é unha parte de tradición cultural e de difusión, non? Da cultura e da vida galegas.
Con todo, xa levamos visto ao longo deste curso, destas sesións, que hai recursos onde podedes atopar estas festas culturais ou estes entretementos culturais e tamén que ver en cada sitio. Sempre os recursos que vos imos enlazando aquí a través das páxinas da Xunta de Galicia, por exemplo, tanto a de turismo que vimos anteriormente como a de cultura, sempre vos poden botar unha axuda ou sempre vos poden botar unha man, mellor dito, para atopar tanto outros lugares de interese que ao mellor non están aquí recollidos como outras festas e celebracións, sobre todo para que encaixen con esas datas nas que ides visitar precisamente a xeografía galega. A diapositiva está acompañada por unha imaxe da Igrexa de Santa María de Ríos, aí no lugar concreto de onde nos diriximos hoxe, e, como sempre, a recomendación é que non perdades a oportunidade de poñer físicamente, non? De poñervos físicamente vos, perdón, nestes sitios nos que imos paseando ao longo destas clases de martes. Continuamos, pois, con Lingua e Sociedade, como sempre. Algúns datos. Como xa sabedes, Fumaces pertence, polo tanto, ao bloque central. Digo que xa o sabedes porque xa falamos doutros lugares que se atopaban preto de Fumaces neste caso. Polo tanto, xa coñecemos o bloque central, xa falamos dos seus trazos, seguen sendo os seus trazos dialectais, seguen sendo os mesmos que calquera outro lugar do que pasamos xa do bloque central, pero aínda así tedes enlazada nesta diapositiva nos materiais para descargar, tedes enlazado sempre a unha web onde podedes ver os trazos característicos, os trazos dialectais característicos de cada un dos bloques, da lingua galega. Neste caso, o bloque máis amplo, pero non necesariamente máis representativo no galego normativo, desto xa falamos noutras ocasións, o bloque máis amplo, máis extenso da fala galega, bloque central. Que temos, polo tanto, aquí as características propias, as características típicas do bloque central, pero que en algúns puntos, no caso de Fumaces, se misturan con outras do bloque occidental, pois polo seu lugar de transición, digamos, xeográfico. Falamos neste caso dunha contorna rural, fortemente ruralizada neste sentido, polo que o galego consérvase como lingua de uso habitual nunha gran parte da poboación. Lembrade que sempre que falamos de datos do uso do galego, sobre todo na actualidade, non, que temos ese último estudo, esa última observatorio sobre os usos da lingua, sempre que falamos de datos de uso do galego, dicimos que é a poboación máis envellecida, non, a que sostén de algunha forma tanto a transmisión como a utilización do galego maioritariamente. Polo tanto, se é a nosa poboación máis envellecida que sostén de algún xeito a pervivencia do idioma, nalgúns puntos, tamén ten sentido que estes puntos de anclaxe se atopen nas contornas máis rurais, porque, como xa se dixo aquí nalgúnha ocasión, xa sabedes que a cercanía coas cidades, neste caso, pois é un factor castelanizante da poboación de Galicia. Polo tanto, contorna rural, uso habitual da lingua galega. Concretamente, terceiro punto desta diapositiva, concretamente en Ourense, en xeral en Ourense, sen delimitar ningunha zona concreta, podemos falar que existe unha das mellores porcentaxes no que o uso do galego como lingua habitual por riba do castelán, neste caso, se refire. De onde saen estes datos? Os datos saen sempre do Instituto Galego de Estatística, do IGE, podedes consultalo, de feito, está en aberto, podedes consultar estas enquisas estatísticas e demais, e os últimos datos dignos que no 2023 o 32% das persoas da provincia de Ourense que foron preguntadas, que foron cuestionadas, non, para este estudo, afirmaban falar máis galego que castelán. É un dato relevante porque a verdade é que no resto das provincias só está superado este dato por Lugo, se non lembro mal, tanto a Coruña como Pontevedra tiñan unha porcentaxe moitísimo menor. Sobre o IGE, o Instituto Galego de Estatística, dicíamos que é unha ferramenta que está en aberto, calquera outro día incluso podemos pasar sobre ela e ver como podemos extraer os datos de aí, e o que fai, pois aparte de funcionar, non, como observatorio de Galicia en xeral, neste caso, no caso de lingua, o que se fai é tirar datos das 4 provincias para ver os usos do galego ou como está evolucionando un pouco a paisaxe sociolingüística, neste caso do galego.
Os datos que podedes consultar aí pois son uso do galego como primeira lingua, uso do galego como segunda lingua, máis galego que castelán, máis castelán que galego, nunca castelán. Podedes ir conformando vosas táboas segundo o dato que queirades observar neste caso. Ademais, os datos son exportables, así que se alguén ten curiosidade, que non perda a oportunidade de entrar nesa grandísima fonte de datos que ademais creo moi interesante para ver un pouco tamén o funcionamento da lingua e da sociedade en Galicia. Máis cousas. Curiosidade. Neste caso, seguro que coñecedes, estou completamente segura, que coñecedes o nome Tanxugueiras. Hoxe en día popularizado, non? Polo noso grupo de tres mulleres cantareiras, neste caso, que pois son tamén unha parte importantísima da difusión da lingua e da cultura galegas, pero direivos que esta palabra, este Tanxugueiras tan coñecido hoxe en día, é un topónimo precisamente propio da zona de Fumaces, na que nos situamos hoxe, no municipio de Ríos. Aínda que tamén aparece noutras zonas de Galicia, tedes aquí recollidas algunhas, aparece na zona de Catoira, na provincia de Pontevedra, aparece en Dodro, na provincia da Coruña, en Padrón, aparece tamén en Viana do Bolo, en Ourense. Digamos que as tanxugueiras, ou tanxugueiras, neste caso máis famoso, ou máis importantes, se queredes, sería o que se atopa precisamente aquí en Fumaces, Ríos. Esta palabra, seguro que podedes supoñelo ou que xa o sabíades, é un zootopónimo. Que é un zootopónimo? É un topónimo que fai referencia a un animal, neste caso, o teixugo. Polo tanto, se queremos intentar saber que quere designar o zootopónimo, neste caso Tanxugueiras, diremos que significa literalmente ou case literalmente un lugar onde hai moitos teixugos. Seguro que vos lembrades, cando falamos noutras ocasións de toponimia, seguro que vos lembrades que vos dixen que un dos recursos para nomear lugares, para establecer topónimos, un dos recursos era sempre fixarse no que hai na contorna, no que arrodea ese lugar que queremos nomear ou que temos que nomear, e pois moitas veces poden ser paisaxes, recursos naturais, pero tamén poden ser animais. A verdade é que a clasificación ou as clases de zootopónimos son sempre ben interesantes para tamén explorar un pouco a orografía, o terreo no que nos estamos movendo. Para rematar con esta diapositiva, o grupo Tanxugueiras toma o nome abertamente deste lugar de Fumaces en Ríos. Que máis? Na parte de vocabulario hoxe traémosvos o teatro. O teatro tedes aquí, como xa ven sendo habitual, unha imaxe ao lado dereito da diapositiva e está acompañada dunha lenda. Neste caso, numerada do número 1 ao 13, e aquí temos pois as diferentes partes, os diferentes substantivos neste caso que nos axudan a designar o campo semántico do teatro. Por lo tanto, podedes ir pensando para esa parte de coloquio que ven despois da clase, podedes ir pensando en facer as vosas creacións textuais e podedes empregar esta parte de vocabulario. Que temos no teatro? Pois no número 1 o escenario, dice escenario con N intervocálico, non se di esceario, aínda que sí que se diría escea e non escena. Curiosidades da tipoloxía lingüística. No número 2 temos palco, ese palco que sería un palco de butacas neste caso, pero sabedes que comparte nome con aquel palco da festa que xa vimos tamén en ocasións anteriores, na parte de vocabulario de outras leccións anteriores. Temos no 3 o galiñeiro, que sería esa parte máis elevada dos palcos de butacas, e que tamén comparte nome, agora que falamos de zootopónimos, comparte nome, comparte forma, é unha palabra homógrafa neste caso, que se escribe exactamente igual. Homógrafa e homófona, escríbese igual e pronunciase igual. Ten outra acepción ese galiñeiro que sería o lugar onde se resgardan, onde se gardan, se crían e se manteñen, non? De alguna forma, as galiñas. Neste caso, a unión cos animais do zootopónimo anterior viu maravillosa. No 4, que temos? A platea ou patio de butacas en xeral, calquera dos tres sustantivos serve como sinónimo quase perfecto un do outro. Temos no 5 o pano, que sería esa peza de tela que cubre o escenario cando pois, hai algún cambio ou cando hai algún peche ou apertura, non? De función, neste caso. Temos no 6 as bambolinas,
Fixadevos que o cambio con outras linguas que probablemente coñezamos está nas vogais neste caso. No 7, iluminación, esta non ten ningún misterio. 8, temos as actrices ou os actores. Fixadevos en como fai o plural desta palabra. Falo da palabra actriz neste caso. Actriz é o feminino de actor, aínda que podemos ver nalgúns lugares probablemente actores e actoras, o correcto sería actriz. É unha forma de facer o feminino pois diferente á prototípica, que sería esa de engadir un A, non? En este caso, que vos dicía que me gustaría reparar niso sería no plural. Cando falamos de actriz, falamos de actrices, cambiamos ese Z por un C e S, e no caso de actor, pois moito máis sinxelo, actor e actores. 9, a máscara. A máscara, aínda que aí non se... igual non se aprecia moi ben, a máscara pode ser tanto pois todo o atuendo, non, que leva unha persoa para se disfrazar, para se esconder tras outra imaxe, ou pode ser simplemente a parte que cubre a cara, vale? No 10 temos o vestiario, no 11 a orquestra, no 12 o público, que sería as persoas que ocupamos eses espacios de butacas, e no 13 a butaca propiamente. Se tedes dúbidas, se tedes algunha cuestión ou outra cousa, aparte de poder comentala, na parte do coloquio, tamén podedes consultala nos recursos que tedes en internet en aberto, como poden ser tanto o Dicionario da Real Academia Galega como o Portal das Palabras, esencialmente. Tamén vos valería o Digalego ou calquera outra ferramenta lexicográfica de uso común que podedes empregar de forma rápida, sinxela e fácil. Que máis cousas? Pois un para saber máis. Neste caso, imos falar dos días das semanas e dos meses. Para referirnos aos días da semana en galego, temos que referirnos da seguinte forma. Para o luns, para o primeiro día da semana, luns, o seguinte, martes, mércores, xoves, venres, sábado e domingo. Esta sería a forma normativa, oficial, de referirnos aos días da semana. Tedes aquí como se escriben para que poidades tamén empezar a empregalos no voso día a día, para que practiquedes non só a oralidade, senón tamén a escrita. Cando falamos dos meses do ano, o primeiro mes do ano sería xaneiro, o seguinte febreiro, marzo, abril, maio, xuño, xullo, agosto, setembro, sen P antes do T, outubro, novembro e decembro. Os máis importantes de aquí, ou os que máis difiren coa vosa lingua, neste caso, pois serían o primeiro mes do ano, xaneiro, probablemente, serían tamén xuño e xullo, e sería tamén, non difire demasiado, pero setembro, que non poñemos unha P antes do T. En galego elimínase ese P que existe en outras linguas de uso común para nós. Digos aquí abaixo, lembra, non se escriben nin os días da semana, nin os meses con mayúscula, nunca. Agás que, excepto que, vayan estes pois despois dun punto ou a inicio dunha frase. Sei que moitas veces a tendencia a escribir os días da semana, e non tanto as veces os días da semana, senón os meses do ano, a tendencia moitas veces a facelo coa primeira letra mayúscula. Pois, por exemplo, cando imos escribir o 20 de marzo fun a Ríos. Ese M de marzo tendemos en moitas ocasións, ou téndese en moitas ocasións, a escribir con mayúscula. Non é necesario, non é un nome propio, senón que son substantivos, neste caso comúns, perdón. Polo tanto, ningún deles, nin os días da semana, nin os meses do ano, van ir grafados con letra mayúscula inicial. Isto só cambia cando escribimos calquera destas palabras despois dun punto ou a inicio de frase. Aí sí que seguen a norma de utilización das letras mayúsculas por motivos evidentes, non? Calquera dúbida, comentadea no chat. E falamos tamén hoxe da hora, como podemos preguntar a hora ou como podemos expresar, non, algunhas cuestións relacionadas coa hora, co tempo, temporais neste caso, sen entrar nos adverbios. Pois podemos preguntar a hora en galego de diferentes formas. Neste caso recollemos dúas. Que hora é? Sería a máis típica, a máis común, a máis utilizada, supoño, e despois teríamos outra, tamén pois, moi común e moi utilizada, que sería tes hora, ou se queremos utilizar un trato de vostede, neste caso, sería ten hora. Diferenzas entre tes e ten, a cortesía. Tes sería un nivel de confianza maior,
probablemente o que utilizamos na cotidianeidade completa, cando falamos con persoas coas que temos trato, que son da nosa mesma idade, coas que temos relación, confianza e demais, coas que non existe unha diferenciación de estatus social de alguna forma ou de poder sobre nós de alguna forma, agora explico isto, empregamos sempre o tratamento de ti, polo tanto, tesora, e cando temos un tratamento distinto de cortesía maior, o que empregamos é o vostede. Sei que esta pregunta, non sei se saiu en algunha ocasión, pero adoita ser unha pregunta recorrente, que é cal é a nosa utilización do ti e do vostede, do tratamento de cortesía. Pois, basicamente, hoxe en día o que máis se utiliza sempre é o ti, pero vostede queda guardado para eses tratamentos de cortesía, pois para eses tratamentos nos que a cortesía, mellor dito, é unha condición sine qua non. Por exemplo, cando nos referimos a persoas moito máis maiores que a nós, cando queremos mostrar respecto de alguna forma tamén a través da utilización da lingua. Anteriormente utilizábase tamén pois contratos desiguais, como pode ser do alumnado ao profesorado, como pode ser das persoas doentes cara ao persoal médico, por exemplo. Hoxe eses tratos están non tan generalizados, non se utiliza tanto vostede para esas ocasións, pero pois existe un recurso que existe que podemos empregar de forma habitual. Vaya, que non é residual, é algo que se segue empregando con bastante frecuencia. Polo tanto, retomando un pouco o que estaba a dicir agora mesmo, para preguntar a hora podemos dicir tanto que hora é como tes ou ten hora, neste caso segundo o tratamento que fagamos de cortesía ou non, e podemos contestar da seguinte forma. Pois ben, é a unha en punto, por exemplo, e aquí en lugar de unha podemos incluir calquera outro número. É a unha, son as dúas, son as tres, son as 4, as 5, o que sexa, fixadevos que o que cambia é o verbo. Se eu digo que é a unha, utilizo o singular, a terceira persoa do singular é a unha, do verbo ser, e se eu digo que son as 3, as 4, as 7, o que sexa, teño que empregar o plural, pois son as 3, son as 4 ou son as 7. Tedes o exemplo precisamente no segundo punto, son as 3:10, por exemplo, ou son case as 9:30. Que significa que son case as 9:30? Que aínda non son, que faltan algúns minutos, pero que non son o mellor e 25, senón que son e 27. Pois ese case, ese adverbio neste caso, tamén nos axuda a situar un pouco esa franxa temporal. Mais cuestións sobre a hora ou sobre falar de tempos e de distribución temporal neste caso. Que preguntas podemos facer? Pois preguntar sobre cando ven alguén, cando ven túa irmá ou a que hora ven Xavier, dous exemplos que se poden conmutar facilmente por calquera outra palabra. Pois cando ven quen sexa ou cando ven o pan, imaginadevos, ou a que hora ven quen sexa ou a que hora ven o pan tamén. Sabedes que neste caso, cando digo a que hora ven o pan ou cando ven o pan, refírome a que no rural nas zonas periféricas, que non no rural esencialmente, non? No rural de Galicia é moi típico un servizo de reparto, non? A domicilio, de alguna forma, que non é a domicilio concreto, pero que é o reparto do pan e do peixe ou doutras produtos como poden ser froitas e demais, que consiste en que unha persoa que se dedica a facer pan, a vender peixe ou froitas, legumes, hortalizas e demais, pois vai pasando polas zonas máis periurbanas de alguna forma e achegue eses produtos ás persoas que viven por ali. Normalmente sitúase pois nun punto e as persoas acoden a ese mercado ambulante de alguna forma. Polo tanto, aquí cobra sentido cando ven o pan. Na casa dos meus avós, por exemplo, o pan sempre pasa sobre as 11. En casas de máis abaixo, pois pasará sobre as 11:30. Polo tanto, para contestar a calquera destas dúas, podemos empregar os recursos que temos aquí, chegará polas dúas, pero virá o venres, non hoxe, que vos puxen aquí, ou temos outra opción como chegará ás 10, pero do luns que ven, por exemplo, ou máis concretas como ven ás 12, en futuro tamén virá ás 11, ou xa chegou onte. Neste caso, pois, calquera delas serve para responder a esta demanda que tedes aquí na segunda pregunta. Dúbidas, cuestións e demais polo chat.
Máis cousas, o futuro. O futuro introducímolo aquí na diapositiva anterior precisamente para contestar algunhas destas preguntas, pois, por exemplo, chegará, virá, virá tamén ou calquera outra que aparece repetida, polo tanto, hoxe imos falar un pouco sobre o futuro. O futuro dos verbos en galego, 3 conxugacións, como sempre, primeira, segunda, terceira, primeira para verbos rematados en AR, segunda para verbos rematados en ER e terceira para verbos rematados en IR. Neste caso, andar na primeira conxugación, barrer na segunda con V lembrade e vivir na terceira. Como conxugamos? Pois andarei, andarás, andará, andaremos, andaredes, andarán, as desinencias son arei, arás, arás, que están en negro, haremos, aredes, harán. Na segunda conxugación é o mesmo, o futuro é un tempo facilísimo. Na segunda conxugación é o mesmo, pero en lugar de comezar a desinencia coa letra A, coa vogal A, empezámola co E, porque é precisamente segunda conxugación. Barrerei, barrerás, barrerá, barreremos, barreredes, barrerán. Vedes que é exactamente igual a anterior, pero cambia a vogal temática neste caso. Na terceira conxugación temos o verbo vivir como piloto e as desinencias son as mesmas. Irei, irás, irá, iremos, iredes, irán. Non só iso, sino que esas desinencias do verbo vivir son as desinencias, son tamén o verbo ir en futuro, en galego. Irei, irás, irá, iremos, iredes, irán. Pero se as metemos na raíz viv, neste caso do verbo vivir, pois temos o futuro de indicativo do verbo vivir. Vivir, eu vivirei, perdón, ti vivirás, el ou ela vivirá, nos viviremos, vos viviredes, eles, elas vivirán. Como podedes aplicar estas desinencias de futuro a calquera outro verbo? Pois tal que así, colledes as desinencias segundo o verbo remate en ar, en er ou en ir, colledes a desinencia concreta e podedes conxugar o verbo concreto. Pasa con chegar, o verbo que tiñamos antes nos exemplos, chegar, primeira conxugación, collemos esa raíz, cheg, chegarei, chegarás, chegará, chegaremos, chegaredes, chegarán. Funciona para todos os verbos regulares da primeira, segunda e terceira conxugación. Simplemente tedes que aplicar as desinencias a unha raíz verbal. E para que utilizamos o tempo futuro? Pregunto-vos na seguinte. Pois para, esencialmente, 5 cousas. A primeira, para accións que terán lugar posteriormente, é dicir, que terán lugar no futuro, como o seu propio nome indica, e aquí temos un exemplo que está aquí recollido como din que mañá haberá bo día. Neste caso, é unha acción que terá lugar posteriormente, é probable que aconteza, pois porque vin o tempo, ou porque o que sexa, porque vin o ceo e mañá vai facer bo día, vai haber bo día, polo tanto, podo estruturala en futuro. Segunda casuística, ou segunda opción para que utilizamos o tempo futuro, pois para expresar obrigatoriedade, tamén nos sirve para iso. Un exemplo, agora farás o que eu che diga, ou agora, non sei, conducirás a 40 km por hora, por exemplo, ou agora apagarás as luces. Na terceira, a terceira opción para utilizar o tempo futuro, para expresar probabilidade, tamén serve. Por exemplo, entre Ourense e Verín haberá 70 km. Neste caso, o futuro está nos dando unha sensación de probabilidade, non é exactitude. Non é o mesmo que se eu digo entre Ourense e Verín hai 70 km. E alguén me di, pois non, estás equivocada, imaginadevos, son 68,5. Vale, pero eu expresei probabilidade absoluta, dicindo hai tantos. Por lo tanto, mellor, se non estamos seguras de algo, empregar este uso do futuro, non? Porque é precisamente algo que serve para expresar probabilidade, pero non certeza absoluta. Na número 4, opción de utilización do futuro para expresar cortesía, tamén serve para intentar empregar un trato máis cortés con alguén. Iremos mañá ao teatro, non estou certa, non, de que vai a acontecer, quero que aconteza probablemente, pero é unha forma de preguntar sen intimidar ou sen ser tan directa. Iremos mañá ao teatro? Ou consideraremos esta proposta, por exemplo. E no último punto, o quinto que tedes aquí, o futuro tamén se utiliza para accións que tiveron lugar no pasado, e diredes, ui, é un pouco complicado isto. Por iso, o exemplo, despois da chegada a Bilbao, terán que superar moitos infortunios. Pensade nesta opción de utilización do futuro, sobre todo en clave literaria, en clave narrativa, mellor dito. Cando alguén que está narrando algo sabe o que vai acontecer, non? Entón, claro, ten sentido que eu narre ou que eu fale, mellor dito, dun suceso que xa pasou ou que estou incluso
falando dele en pasado, pero que sei o que che vai pasar aí, non? Podemos utilizar na oralidade tamén? Sí, tamén. Pero mellor está recollido, recollido en fíos narrativos, de alguna forma. Polo tanto, este exemplo pois, podería aplicarse a moitas outras formas de narrar. Máis cousas, practicamos a futuro. Neste caso, paso vos a pelota a vos e digos que elaboredes unha oración onde expliquedes o que faredes esta tarde despois da clase. Poñemos un exemplo. Unha vez remate a clase, prepararei a comida para mañá, por exemplo. Contádeme algo da vosa vida, empregade o tempo futuro, tedes ademais vocabulario non só nesta presentación, senón tamén nas anteriores. Eu vou vos facer unha recomendación que creo que non fixen ata o de agora, se xa fixen, desculpade, pero creo que non. A recomendación é que recollades esas diapositivas de vocabulario que tedes aquí nos materiais para descargar e que fagades vos un glosario propio, non? Onde poidades telo sempre á man. E así, pois non tedes que abrir todas as presentacións, por exemplo, se estamos na lección 9, polo tanto, tedes 8 presentacións anteriores que podedes consultar, así que se os recolledes vos nun arquivo voso propio, vai vos a ser moitísimo máis fácil para consultar, por exemplo. E aínda así, se tedes dúbidas sobre vocabulario, non perdades a oportunidade de consultar recursos lexicográficos diversos, varios e fáciles de empregar que xa falamos deles aquí. Incluso, algo do que creo que non falamos e que sí que vos pode ser tamén de moitísima utilidade para seguir traballando nestas liñas pode ser o dicionario de sinónimos. Calquera dicionario de sinónimos de galego vai vos axudar a atopar outros sinónimos, outras palabras que designen pois algunha idea que tedes en mente que non sabedes o mellor moi ben articular en lingua galega. Así que animádevos, escribídeme aí algo polo chat para esta segunda parte que comeza en breves momentos. Para rematar, antes da transición cara a seguinte parte, unha recomendación. Neste caso, recomendamos vos un recurso da Xunta de Galicia, en concreto da Consellería de Política Social e de Igualdade, é un recurso para coñecer as mulleres e o seu labor en Galicia. Sabedes que este ano, isto liga directamente non? Coa temática do curso deste ano, que sempre é o labor das cantareiras, desas mulleres que mantiveron viva a tradición musical, oral, lingüística tamén tradicional galega, esas cantareiras homenaxeadas este ano no pasado 17 de maio, Día das Letras Galegas, e temos tamén outras moitas mulleres que son moi importantes na nosa historia, cultura e lingua galegas. En este recurso que tedes enlazado aquí, na palabra recomendación, podedes consultar moitas das mulleres galegas e das súas funcións na sociedade e na historia de Galicia, que moitas veces pasan desapercibidas, que non coñecemos e demais. Nesta segunda parte do coloquio podemos ver algúns casos concretos. Lembrade que podedes andar nesta páxina, buscar e demais sobre curiosidades e outras cuestións que vos interesen. Deixamos esta primeira parte teórica aquí e enlazamos con unha chega, con un vídeo que nos chega directamente dende Montevideo, en Uruguai. Neste caso, a Unión Hijos de Morgadanes traeranos tamén unha actuación maravillosa e magnífica que nos vai servir como paso a esta segunda parte do coloquio. Espero que disfrutedes do vídeo e vémonos nun intre. Ata agora! Cantar el coste la
Pois fantástica tamén a actuación que acabamos de ter o prazer de escoitar, como sempre. A verdade é que estas transicións, estas introducións e demais que temos este ano no curso de aula, na aula de Lingua e Cultura Galegas, son maravillosas, sobre todo se temos en conta sempre ese fío conductor da tradición, da cultura, da música e demais, que son as cantareiras e que foron, recordo unha vez máis, homenaxeadas este ano polo Día das Letras Galegas, polo tanto, todo este ano 2025, seguiremos rendendo homenaxe a estas mulleres tan importantes. Precisamente, de mulleres e da súa importancia e moitas veces do seu descoñecemento, non? Falábamos na última parte desta sesión máis teórica, antes de pasar a esta parte de coloquio, e dicíamos que na última das diapositivas que tedes, por certo, aproveito para lembrar, tedes colgadas sempre na páxina web de Galicia Aberta, no curso de Lingua e Cultura Galegas do ano 2025, sempre tedes os materiais cos que traballamos aquí cada martes. Polo tanto, nesa última diapositiva, onde sempre vos facemos unha recomendación, normalmente, se a recomendación está en aberto, en internet e demais, é un recurso que podes acceder, sempre está enlazado directamente dende a palabra recomendación. Esta vez, a dirección a que vos leva é a este recurso da Xunta de Galicia, en concreto da Consellería, de Política Social e de Igualdade, que é unha ferramenta, creo que moi útil e moi interesante, sobre mulleres en Galicia. Aquí podedes buscar moita máis información, como sempre, pero o foco neste caso ímolo poñer neste apartado que vos traio aquí, que leva, pois, por título, non? Aprende coas mulleres, e o que temos aquí neste ano, como non podía ser de outra forma, é un apartado dedicado ás cantareiras. Que temos aquí? Pois, por exemplo, unha unidade didáctica e actividades en PDF que podedes abrir directamente e podedes acceder a elas, descargalas e demais. E aquí o que tedes pois son biografías de mulleres galegas que o mellor vos sí que as coñecedes, pois porque sempre tedes moito coñecemento, moitos casos de todas estas cuestións e demais, é algo moi envexable, non? Pero en moitas ocasións pode ser que descoñezamos, pois, por exemplo, a Rosa e a Adolfina Casás, as pandereteiras de Mens falaremos delas, non? Precisamente co gallo das letras galegas deste ano, pero igual Eva Castiñeira, pois non a coñecemos demasiado, e outras moitas, que aparecen por aquí. Neste caso, trátase dunhas unidades didácticas que están pensadas, non, para traballar pois con alumnado diverso, pero serve tamén para que nós, como persoas concretas, non, como suxeitos exentos de calquera tipo de formación regrada, neste caso, pois accedamos tamén a este coñecemento que temos por aquí. Aparecen breves, pero moi acertadas, non? Biografías de mulleres relevantes, importantes na cultura e no devir da historia de Galicia. Tedes actividades tamén que podedes, eu animo vos a que as fagades. En moitos casos tedes que buscar información sobre algunha muller, pois podedes descargalo, imprimilo, podedes traballar con isto tamén. Por certo, tedes aquí, vedes que achegan algunhas das pezas que cantaban as homenaxeadas nas letras galegas, lembrade que estamos no apartado das cantareiras, e aquí tedes pois algunhas coplas, algunhas delas saíron aquí nalgúns dos vídeos que xa fomos vendo ao longo destes meses que levamos aquí xuntas. E parece un recurso ben curioso, ben completo e ademais moi interesante para que teñades tamén á man. Tedes un solucionario das posibles actividades que vayan aparecendo por aí, e isto funciona así, pois con todos os apartados que tiñades por aquí. Por exemplo, tedes información sobre María Victoria Moreno, tamén unha muller interesantísima, o Maruja Mayo, eu que sei, outras moitas, Concepción Areal, igual unha das máis coñecidas, pero están outras como Ángeles Alvariño, Ernestina Otero, María Josefa Planels, Wenenburger tamén, que o seu primeiro apelido normalmente non o coñecemos. Temos a Emilia Pardo Bazán, igual esta goza dunha maior popularidade por esa corrente naturalista, non, do século XX, da que foi tamén un piar fundamental. Olimpia Valencia, non sei, Filomena Dato, Isabel Zendal, Rosalía de Castro, obviamente, Antonia Ferrín e outras moitísimas, como, por exemplo, a moi recomendada a moi recomendada Luz Pozo Garza, que tedes aquí, e que
aproveito para vos recomendar tamén esta biografía porque é moi interesante e a súa obra literaria, neste caso, é interesantísima. Non perdades nunca a oportunidade de pasar por elas. Pensamos que, aparte de darlle visibilidade, non, a estas moitas mulleres que tedes por aquí, vedes que son moitísimas, pensamos que aparte de darlle visibilidade a estas moitas mulleres que tedes por aquí, de coñecer un pouco máis a súa vida e o que fixeron, non? Ao longo da súa vida e o que fixeron en prol da cultura galega e da lingua galega, a gran maioría delas, pois tamén serve como unidade lingüística, didáctica para vos, como persoas que se están achegando á lingua galega. A cultura sei que ides sobradas e sobrados, pero como persoas que vos estades achegando a didáctica ou a aprender lingua galega a través deste curso, de alguna forma, non? Pois tamén funciona como recurso didáctico onde podedes ver pois galego normativo, neste caso, e todo o que veixades aquí funciona como vocabulario, como estructuras sintácticas, como moitísimos recursos moi ricos, que vos van servir para seguir fornecendo o voso coñecemento de galego. Se tedes dúbidas con algunha palabra, con algún sustantivo, adxectivo, algún verbo o que sexa, creo que xa coñecemos algúns recursos lexicográficos que vos poden axudar a resolvelos. Para dúbidas de significados, pois o de sempre, o portal das palabras, por exemplo, ou o dicionario directamente da Real Academia Galega. Calquera dos dous os vai resolver con exemplos e con explicacións, creo, bastante claras o que pode significar cada unha desas palabras. E se tedes dúbidas, pois con un verbo ou con cal é o tempo dese verbo ou con, non sei, como pode funcionar ou que pode significar que se utilice ese verbo desa forma concreta, podedes consultar dentro do Dicionario da Real Academia Galega o seu conxugador de verbos. Se aprenderemos tempos verbais aquí, como xa vimos na sesión de hoxe, en algunha outra anterior, pero aínda así, o Dicionario da Real Academia Galega, se buscades unha forma verbal que remate en ar, en er ou en ir, ten unha pestana, ten un botón que se chama, que di conxugar, e aí directamente vos aparecen todas as conxugacións dese verbo e o seu aspecto, de alguna forma. Tedes, neste caso, estas son campañas, temos campañas vixentes como poden ser pois, estas que son a de Aprende coas mulleres galegas, pero tamén temos unha hemeroteca. Aquí tedes, lembrade que estamos dentro da Xunta de Galicia, pero na Consellería de Política Social e de Igualdade, polo tanto, a temática vedes que xira alrededor da igualdade, por iso tamén estaba aquí este recurso das mulleres galegas. Neste caso da hemeroteca tedes outras campañas, non, que se fixeron de alguna forma pois para buscar ou para fornecer ou para potenciar de algún xeito a política social e de igualdade, e tes campañas pois antigas, pero que tamén poden servir como documentos de lectura e de saber sempre máis sobre o galego, aínda que o tema sexa concreto de outra forma. Non sei se queredes comentar algo sobre isto, quedavos aí o recurso e queda aí para que poidades consultalo cando queirades. Pero sempre hai cousas moi interesantes, máis alá do que vos poida ensinar aquí, sempre hai cousas moi interesantes se seguides navegando, non? Polas páxinas que vos deixamos, sempre podedes atopar outras cousas que ao mellor vos interesan moito máis do que vos podo estar dicindo en determinado momento aquí. Imos cos comentarios, que seguro que hai algún por aí. Tanxugueiras. Pois claro, as supercoñecidas tanxugueiras maravillosas tamén. Fixadevos esta figura, non, da cantareira 2.0, se queredes, ou da cantareira do século XXI, que ao final o que funciona como que ao final funciona como unha revitalización dunha figura que en realidade é histórica, non? E que, pois, hoxe en día, de algunha forma adaptada tamén a forma de vivir, de estar, de ser no século XXI, pois tamén atopa o seu espazo. E tamén, fixadevos que as tanxugueiras, aínda hoxe en día, afortunadamente, non, gozan de moita popularidade, é unha forma de revitalizar, de que outras xeracións máis novas que ao mellor non coñecían determinadas coplas, que non coñecían a súa propia música tradicional, de algunha forma, pois tamén poidan acceder a este eido, a esta parte da cultura que moitas veces pois non accedemos a ela pois polos motivos que sexan. A figura das tanxugueiras, a verdade é que nos daría sociolóxicamente, a parte de cultura, música e lingua, tradición e demais, sociolóxicamente tamén un fenómeno moi importante e a par moi curioso tamén.
Algunha pregunta máis? Hoxe é martes. Eso, os deberes que vos puxen, que vos dixen que podíades facer as vosas producións en lingua galega e compartilas polo chat. Dinos Inés, hoxe é martes, fai sol pero frío, entramos no inverno, vou para aprender galego. Vale, pois claro, aí entrades no inverno, nos aquí estamos camiño do verán, hoxe estamos aquí caendo a tarde, xa sabedes, aquí vai calor aínda, pero grazas pola chega, Inés, o único que che diría é que na última parte, a primeira parte está excelente, hoxe martes, fai sol pero frío, entramos no inverno, o que che diría na última parte, se bo para aprender galego, é que igual che faltaría un verbo, é bo para aprender galego ou está ben para aprender galego, este tempo está ben para aprender galego. De alguna forma necesitamos algunha referenciación sintáctica que ligue un pouco ese bo para aprender galego. Por qué? Porque bo funciona como adxectivo, neste caso, e necesita, pois, dun substantivo para adxetivalo. Funcionaríache moito mellor que está ben para aprender galego ou bo tempo para aprender galego, que modifique, digamos, a un substantivo. Non sei se me expliquei un máis lío. Vale, dignos tamén por aquí, mañá imos traballar moi cedo. Tamén aquí hai un futuro, expresado dunha forma diversa, como vimos tamén aquí ao longo da clase de hoxe. Imos traballar moi cedo, ten unha partícula, un adverbio neste caso, de tempo, que sería ese mañá, e combina ese imos máis traballar, máis unha partícula temporal moi cedo. Está maravillosa, moitas grazas pola chega, excelente. O sábado ás 8 iremos ao teatro coas amigas. Vale, dúas cousas. Moitas grazas pola chega, Liliana. Está tamén maravillosa e fíxate que dúas cousas. Sei que moitas veces vedes as sesións desde os móviles, polo tanto tamén escribides desde os móviles. Isto está excelente, pero digo que probablemente isto sexa un erro debido a iso. Falo no final da frase que pon cos as amigas. Neste caso, o que temos aquí en galego sería unha contracción. Temos con máis as, o que nos dá coas. E iso sería unha contracción que precisamente collo que acabo de dicir, con máis as, máis o artigo en plural as. Tamén temos cos amigos, sería con máis os para o plural. E temos o mesmo para o singular. Co máis a sería coa e co máis o sería co directamente. Outra cousa, falando de contraccións, das que tamén falaremos ao longo destas sesións, e poderavos dar dor de cabeza ou non, outra contracción que temos aquí nesta frase que ti nos traes, que dis o sábado ás 8 iremos ao teatro. Nese ás 8, ese as deberá ir acentuado, porque é un a máis a ás 8. De alguna forma, é unha contracción de a máis o artigo, é dicir, é unha contracción da preposición a determinada hora e do artigo as, o artigo que acompaña o numeral 8. Por lo tanto, o sábado ás 8 iremos ao teatro coas amigas. Así quedaríache redonda, perfectísima. E dinos, Dinora, hoxe despois da clase recollerei a miña filla do colexio. Pois moitísimos parabéns, Dinora, porque isto é un perfect, está excelente esta frase que nos traz, e entendo que moi ben aproveitadas, non? Todas as clases as que puideches acceder de lingua galega. Cando remate a clase, teño que comezar a cociñar. Outro futuro, neste caso, que está, pois, escrito, está expresado, de formas diversas, non necesariamente con forma de futuro. Teño ter que comezar aí hai a utilización dunha perífrase, polo tanto tamén ten valor de futuro. Por qué? Porque temos unha parte temporal, que sería cando remate a clase, algo que aínda non rematou, polo tanto, despois desto, posterioridade, teño que comezar a cociñar. Sintáctica e léxicamente está excelente, moitísimos parabéns, Mariano, e damoslle paso á última. Este verán mudareime a Tui. Ai, parabéns! Comezarei unha nova etapa da miña vida en Galicia. Moi ben expresado tamén o futuro aquí, tanto o mudareime como o comezarei. A diferenza entre un e outro é que mudareime está pronominalizado,
Que significa isto? Que ten un pronome anexo á forma verbal, mudarei, mudareime eu, neste caso de primeira persoa, e comezarei unha nova etapa da miña vida en Galicia. Pois estás, creo que eres unha persoa completamente preparada para vir a Galicia e facer unha inmersión lingüística completa, porque esa oración estaba excelentemente feita. Temos que deixalo aquí. Moitísimas grazas por acompañarnos unha tarde máis e agardo que vos pasedes unha boa tarde e que nos vexamos de novo o vindeiro martes. Chao!